Por terceiro ano consecutivo, Special Olympics Galicia pon en marcha o seu programa de vacacións de verán, que está destinado a persoas con discapacidade intelectual ou do desenvolvemento. Nesta edición, 325 persoas poderán desfrutar destes campamentos nos que se ofertarán diferentes actividades inclusivas. Cada ano vámonos esforzando para ir dando máis calidade. Cada ano pretendemos que estedes máis cómodos, pero tamén pretendemos que non se perda ese espírito de convivencia, ese espírito de integración entre todos e cada un das persoas que compoñemos o movimento asociativo de Galicia. Van a estar 15 asociacións de todo Galicia e tamén vamos ter a oportunidade de que toda a sociedade galega por vexa de igual a igual. As quendas de vacacións terán unha duración de 9 días cada unha e dividiránse entre Pontevedra, Arcade e Vilanova de Arousa. Máis de 120 monitores acompañarán aos usuarios nas diferentes estancias que axudarán a potenciar a participación das persoas con discapacidade intelectual na sociedade. Temos que traballar en coordinación, en colaboración e sempre traballando da man para facer de Galicia un lugar mellor. Para facer de Galicia un lugar mellor, para que Galicia sea unha comunidade cada día máis solidaria coas persoas que máis o necesitan, para que Galicia sea unha comunidade cada día máis hospitalaria cos que están dentro e tamén cos de fora, e porque Galicia sexa cada día un lugar máis acolledor con todas as persoas máis alá das capacidades que cada un teña. Unha manifestación moi importante e un potente elemento de inclusión social que favorece, sin ningunha dúda, a integración e tamén contribúe a romper estereotipos. Por iso, apoiamos tamén esa iniciativa pola intensa carga social, artística, emocional e en defensa da igualdade das persoas. Porque, como promoven en Special Olympics, e sempre lle escoitei ao presidente de Fadenga, as diferenzas non están nas persoas, senón nas oportunidades que se lles ofrecen. Aínda que queda moito traballo por facer para que todos teñan as mesmas oportunidades, con este tipo de actividades dase un paso máis para mellorar a calidade de vida tanto das persoas con discapacidade intelectual como das súas familias.